Raquel Queizás é unha actriz, narradora oral, titiriteira e filóloga galega. O seu traballo céntrase na narración de contos e espectáculos teatrais onde o humor adoita ser un elemento clave combinado coa participación activa do público e un enfoque na tradición oral galega. Contamos con ela ao outro lado da liña telefónica para falar do espectáculo Cinema de Historias, que trae este domingo 9 de marzo a Casa da Cultura do Concello de Soutomaior. Moi boa, Raquel, moitas gracias por estar hoxe con nós. Moitas gracias a vos. O que sí hai un cambio, non é na Casa da Cultura, vai ser no multiuso. De acordo, no multiusos de arcade, entendo. Exacto. Perfecto. Sí. Pois modificamos ese datiño despois tamén e listo. Vale. Contanos en que consiste, non? O espectáculo Cinema de Historias e a quen vai dirixido? Pois é para público familiar, para todo tipo de idades, en realidade, porque a historia verdadeira de como naceu o cine tal e como coñecemos, como unha fábrica de soños, un sistema para contar historias, non? De fantasía, de realidade, e conocer a historia, descubrir a unha pioneira, a unha muller, como moitas outras silenciadas, chamada Alice Guy. E propoño ao público que me acompaña unha viaxe no tempo a descubrir a esta muller tan fabulosa, desde a súa nenez ata o fin dos seus días. Ela sería a protagonista, digamos? Sí, pero conocendo a ela tamén vemos como naceu o cine, os xoguetes ópticos, todo iso. Porque ela é, como ti decías, pioneira. De feito, coñécese como unha das primeiras cineastas, se non, vamos, das primerísimas. Nos sí, anos... Incluso habría que sempre ter en conta que normalmente se dice a primeira muller cineasta. Sí, tamén é certo, que foi a primeira muller, pero foi a primeira persoa, xa non digo nin home nin muller, sino persoa, en contar unha historia de ficción na gran pantalla. Porque hasta o momento, pues, quen se coñecía pues, eran os Lumières, non? E o que facían era gravar sen ningunha planificación, sen escribir nada. Ela, como de pequena tuvera a sorte de escoitar moitos contos da súa avoa, cando estivo criándose con ela, tamén leu moitísimo e facía teatro, supo ver que o cine, o que podía ofrecer, era algo máis que vender cámaras, que era o que pensaban ao principio, non? Que era unha moda pasaseira, non? E ela dixo, non, isto é unha maravilla. Se pode contar historias de moitas maneiras, descubriu os efectos especiais tamén cometendo erros, o coloreado de películas. Son invencións que tamén se asociaron a outras persoas masculinas, en xeral, que son os que pasaron a historia, pero que incluso estes homes, como Méliès, os propios Lumière, falan dela, sabes, nas memorias. No, foi ela. Entón, é un momento de que todo o mundo o saiba, non? Pois sí, a verdade é que é unha pena que se esqueza, non é o que pasa sempre, non? Coas mulleres na historia en xeral, que quedan relegadas a outro plano e non se lles atribúe pois o mérito que teñen. Entón, pois, este tipo de espectáculos, ademais de pasar un bo rato, son educativos tamén, non? Por eso, que sexa para toda a familia, que os nenos tamén o poden entender perfectamente, non? Entendo, non sei como mesturas o teu texto ou narración oral, no, co cinema para que chegue, non? Esta idea, sobre todo, tendo en conta eso, que para todas as idades. Pois mira, é a sorte tamén de que Alice Guy conserva, e son de dominio público, varios fragmentos das súas películas, non todas, porque moitas están desaparecidas e algunhas estánse recuperando, onde tratou temas desde moi cedo, desde 1906, que estamos falando do comezo casi, donde as protagonistas son mulleres ou nenas. Entón, esa maneira de ver o mundo a través dos seus ollos ainda é moi rompedor hoxe en día. E como fago para contar esta historia? Utilizo, como non, as proxeccións, primeiro levándonos cunha conta atrás á súa biblioteca onde vive ca súa avoa, logo vemos cando medra como vai a facer esa entrevista de traballo, que é onde conoce o señor Gomón e está de secretaria, que en moitos libros de cine solo figura como tal, a secretaria, e incluso a veces dicen amante de Gomón, como se non fixera nada na súa vida. Xa. Utiliza a pantalla antes de poñer as películas, non? Que do que se trata tamén,
con estilo homenaxeando os Monty Python, sabes? Fotos grandes de Sí. tanto Gomón como os Lumière, cortándolles así a boca como se fora un recorte de periódico e facendo que falen, non? Sí, sí, Entón sí, se sí. ven eles enormes e a conversa que ocorre no espectáculo está sacada das memorias de Alice Guy, que la escribiu. E entón é tal cual como foi nese momento, non? Como el lle dixo, señorita, vostede é moi nova, non? E el la dixo, sí, teño 20 anos, pero o tempo pasa para todos, eso xa se me pasará, non? É como con esa astucia que tiña ela, non? Un pouco de retranca. Sí, total, e non se amilanou ante nada. Cando empezou a traballar ali de secretaria nunha empresa de fotografía, aprendeu todo sobre o tema do revelado, puxo o día de todo. Entón, cando conoceu o cinematógrafo dos Lumière, foi a primeira en dar a volta ao mundo facendo reportaxes, rodou todo tipo de películas, todos os xéneros da literatura os adaptou a cine, porque lía moito, tanto de trama, tragedia, comedia, incluso escribiu textos seus, actuou ela tamén, era produtora, puña parte do seu soldo para facer estas películas. Como convenceu o seu xefe, dicíndolle que, porque él solo quería vender cámaras, non? Que se conta nesta historia. E ela lle di, vale, pois queres vendelas, primeiro que vexan que se pode facer con elas, non? Entonces creaban historias, antes das primeiras películas, que enganchaban a xente, non? A primeira é a Fada dos Repolos, que é un conto que lle contaba a súa avoa cando era pequena, que pues, fala de que os nenos veñen dos repolos e as nenas das rosas, como decía Rosalía, por certo. Sí, certo. Sí, sí, é curioso. Porque, bueno, Rosalía tamén sabía francés e toda a literatura francesa, entón está todo relacionado. Son coetáneas, de feito. Claro, xusto son. Entón, pois, desa maneira, non? A rapazada, como a vedes de pequena, escoitando os contos da avoa e logo a vez maior que quere atopar o seu primeiro traballo, teño tido público desde os 3 hasta os 12 anos e logo tamén con adolescentes e adultos, e engancha igual, porque é unha historia de vida moi potente. É moi interesante, dende logo, sí, a verdade é que sí. E logo ver como todo o que fixo, porque tou moitísimo, porque moitos homes cos que traballaba, ela era a xefa, claro, e non lle gustaba con a muller mandar, claro. Entonces boicotearon a moitísimo. Destrozaron os decorados, metían espías para fundila. Que muller máis moderna, non? Exacto. E logo as películas que fixo moi recentes, de 1906, o sea, a primeira película que fixo foi de 1986, un ano despois do cinematógrafo. 800, perdón, non? 1800, sí, 1800, sí, no, si non vale. 1896, eso é. Ela foi das primeiras, non? En facer tamén, daquelas tamén estaba como tema do feminismo, das sufraxistas, que tardaron moitísimo, non? En conseguir o voto, pero xa estaban aí presentes. Por suposto. Ela fixo unha curta que te recomendo ver en YouTube, que, bueno, todas as pelis están no dominio público, que se chama As consecuencias del feminismo, que se pode decir que é unha película de ciencia ficción, porque son os homes se comportan como mulleres e as mulleres como homes, non? Noutra realidade. Temáticas que agora se están utilizando, non? De forma reivindicativa, que mira, xa se facía fai 100 anos, bueno, xa se facía non, xa o facía Alice fai 100 anos, non? Máis de 100 anos. Máis de 100 anos, efectivamente. E é máis polémica aínda hoxe en día. Claro, xusto, é polémico aínda hoxe en día. Eso é unha pasada. De moito que se ve de cualquier campaña, porque dura moi pouco, 7-9 minutos, depende da versión que vexas, non? De feito, non sei se é casualidade que sexa o domingo 9 de marzo, tendo en conta que 8 é o Día da Muller. Claro, sí, desde logo, porque é reivindicar, é visibilizar, sabes, teñen que ter referentes as rapazas. E o que me pasa con este espectáculo é que as rapazas se poden ver a si mesmas como directoras de cine, sabes, ao conocer a historia desta muller, e os rapaces admiran o seu traballo tamén, non? Entón é como equiparar o que ela pretendía, non? Eu non son menos, como decía Rosalía tamén,
eu non son menos que a vos, non? Podemos facer o mesmo, temos as mesmas capacidades, a Por mesma suposto. inventiva. E unha Parece maneira de mentira demostrar. que haxa que seguir recordando, pero sí. Pero Totalmente. ele é o mellor exemplo de isto porque despois de loitar tantísimo, por que non aparecen nos libros de cine? Que pasou aí? Que na borrou? Pois a borraron, efectivamente, porque ela cando casou cun cámara máis novo e foi para Estados Unidos antes de Hollywood, triunfou. Vamos, fala dela, Griffith, todos os grandes estuveron con ela como maestra. Hasta Hitchcock de pequeno vi películas dela e reconocen as súas memorias, a súa influencia. O cine negro inventou no Alice Guy. Pois mira, que pasada. Son cousas, sabes? Pero que pasa? Que, bueno, o seu marido pois lle puso os cornos con unha actriz máis nova, tamén lle prendeu por error, non? Por un accidente a un barco e queimou o estudio. Vamos, que acabou na bancarrota e rota, non? É o típico, non? De relegar as mulleres a típica histeria feminina, o típico de muller enfadada todo o tempo, non? Como un pouco ir por aí e non tanto polo seu traballo e o seu legado, senón Claro, que se garda como amante, como muller que incendiou un barco, como loca, como, non? Sí, no, pero o que queimou o barco foi o home. Perdón, non te estaba entendendo. Foi Vale, porque perdón. ele era un patán, sabes? Era un pouco inútil, as cousas como son. Pois mira. Ela tamén foi a súa mestra. E deixouna por unha actriz nova e tamén gastou cartos, e estaba invertindo en bolsa, fatal, todo, e queimou o E deixouna decorado. na bancarrota, ela. Sí, e aínda así, como é unha persoa decente, seguiu facendo películas que tiña todavía como apalabradas, aínda con el, ali, diante, que non era plato de gusto. Tiña 2 fillos, de feito, cando parou a rodaxe foi porque os fillos colleron a variola e tuvo que leválos sin cargarse. Porque ante todo é nai tamén. Claro. O sea, eso da conciliación... Daquela. Aí o tes. Pois sí, xa é difícil agora aínda. Pois sí. Pois imagínate daquela. Marchou logo para Francia, claro, dixo, en Estados Unidos xa non pinto nada. Xa empezaban Hollywood, e Hollywood o que fixo foi relegar as mulleres de postos directivos. O sea, era como éramos un cacho carne, sabes? Sí. A cámara observábanos así, non? Cousa que Alice non facía nas súas películas. Ela lle dixo a moitas actrices que logo foron directoras tamén, que tú tamén podes ser directora, non só actriz, non? Pero bueno, os tempos eran malos, foi para Francia e quiso seguir traballando, tiña 30 e pico anos, vale, que daquela ser bella. Chegas ata o final da súa vida na obra? Conto, sí, porque creo que para entender toda esa maravilla que fixo e que na borrou, e para darlles ao público o relevo de ahora que están nas vosas mans seguir contando a súa historia, sabes? E recordar que cada vez que vayan ao cine que se acorden de que é gracias a ela. Por que suposto. Quixo contar historias, sino o cine ao mellor sería algo pasaseiro ou simplemente, como lles digo a veces, como os youtubes, non? Sin máis. E como xorde para ti querer falar desta muller? É dicir, ti eres filóloga galega tamén, actriz, bueno, moitas cousas, non, narradora oral, pero non sei como escolles os temas e sobre todo como te documentas, non? Para logo levalo, porque detrás hai moito traballo, non? Ademais de contar unha historia, porque a contas de forma teatralizada. Exacto, sí. A ver, sempre me gustou o cine desde moi pequena. Entón, a historia do cine, de como naceu o cine, sempre fui moi curiosa de por qué, non? Os por qué. Cando descubrín ao principio, isto fai anos xa, a Segundo de Chomón, que tamén era español, sabes? Que dixen, mira, tal. Hasta que un día le dixe a Dolera, que é directora de cine, fai uns cantos anos xa, bastantes, falou de Alice Guy, nunha vez que lle deran un premio. Entonces, dixo, e pouca xente sabe que existe unha muller, unha pioneira, e eso foi como me abriu os ollos, sabe? E dixen, que? Como? Con que me gusta a mí o cine e non coñezco esta muller. Vou investigar. E empecé a investigar. E hai que decir que hasta Google, ainda hoxe, comete erros cando pos Alice Guy e pos imágenes, sabes? Sí. Porque mal, aparece Mary Pickford, que non ten nada que ver con ela. Tes que utilizar tamén moito documento biográfico de outras persoas, non? Cousas que non son fáciles de atopar en internet. Pero unha sorte moi grande. Mira, cando fixen o primer cartel, cometín o erro, sin eu saber,
A min me chocaba un pouco, pero como puña Google, sabes, de to que crees, a Wikipedia e tal, Sí. e puxe unha foto pequena, pero era Mary Pickford, e alguén me escribiu por o Messenger en Facebook, alguén que se chamaba Alice B, e dixen, wow, outra fan, non? Dicen que guai, que correxiume, non? Dicen, grazas por Que corregirme, ben. E sabes quen é? Digo quen é porque ainda continuamos en contacto. A tataraneta de Alice Guy, Anda, que pasada. sabes? Que ten Contactou unha librería en contigo. París. Sí, porque está a todas, o sea, ti a podes buscar en Facebook tamén. Ela está Alice Guy, traballando en levantar a memoria da súa sí, tataraboa. entre outras cousas, ela a súa nai, porque claro, cando foi todo isto, que che comentaba, chegou a París a buscar traballo outra vez con Gaumont, que foi o primeiro que donde traballou, e dixo que non lle daba o traballo, publicou un libro de memorias e non a incluiu a ela, nin lle devolveu as súas pelis, e puso o seu nome como director. O sea, Xa. borrouna. E o seu ex en Estados Unidos fixo o mesmo. Uf. Incluso hai pelis dela que pon nome de un cámara calquera como director. Canta violencia aí contra ela. Moitísima. E, sabes, ela, para defenderse, seguiu buscando as películas, escribiu as súas memorias, con 60 e pico anos xa as tiña rematadas, e non a creron, non as quixeron publicar, porque estaba que estaba tola. E aportaba probas, que tiña notas de prensa, porque saliu en todos os periódicos, foi famosísima, deu conferencias en todo Estados Unidos por as universidades, pois non a crían. Morreu con Alzheimer, que a peor loita que tuvo, que era contra a pérdida de memoria, por que ela sempre loitou, e quedaron esas memorias aí sin publicar, hasta que pues, a súa filla e a súa neta empezaron a loitar, e na ola dos 70 da ola feminista a rescataron. De acordo. En petit comité, e logo lle deron un premio, é certo que lle deron unha cruz antes de morrer, pero ela xa non... Sí, pero como relegada a ese eido, non? Feminista. Sí. Sen, Sí, exacto. sen entrar no mainstream real como debería ser, non? Exacto. E entonces esta tataraneta axudoume moitísimo. Que Pasoume ben. moita información, compartiu comigo, sempre que fago algo o comparte. Non, O sea, que o traballo de documentación non pode ser máis cercano, veraz e actualizado, vamos, coas persoas máis cercanas. Eso ten moitísimo valor tamén en canto a obra, quero dicir. E incluso compartiu comigo relatos, porque ela, claro, cando era maior xa non puido dedicarse ao cine, que é o que máis quería, porque logo xa veu, bueno, pues, o son, xa non puido, non? Que fixo para ganar diñeiro, porque ainda tiña a súa filla, ainda que traballaba a filla, puxose a escribir, e tiña que publicar con nome de home. Algo moi habitual, sí. Claro, tamén. E esos relatos pasamos a tataraneta así en fotos, que se ven ainda manchados de mermelado. Era como, sabes, os tiña mecanografiados e manchados. Que pasada. Para que vira, non? Dices, pois a miña tataraboa ata o final seguiu escribindo e contando historias a súa maneira. Entón, exacto. Pois, moitísimas gracias. Raquel, non sei se queres engadir algo máis, que esperas que o público en Soutomaior leve consigo, non? Tras ver o espectáculo, unha mensaxe xa de cara a xente para animar un pouco a chegarse. Pois mira, a min gustaríame convidar a todas e a todos, porque xa te digo que non, de verdade que pode vir calquera, da igual a idade, a coñecer a esta fabulosa muller. Pois, mira, cantas cousas vamos a aprender. Bueno, así que, nunca é así tarde. que animamos. Moitas gracias, Raquel. Moitas gracias, Alicia.